Sofía Espeñeira trátase dunha cantautora que foi premiada no 2016 nun concurso en Teo de música de autor e un artista pois con influencias de música tradicional galega e neste caso Caldo tamén é unha fusión así un pouco sobre música folclórica moi musical e moi bonita do meu punto de vista que nos vai a traer tamén ese viaxe do que falaba antes, ese viaxe musical con temas tanto propios como temas orixinales de Galicia. Xa en outubro, os días 2 e 5 desenvolveránse unhas xornadas tituladas Onde están as mulleres da cultura? Destacadas profesionais intervirán nas sesións ofrecendo a súa experiencia vital e profesional. Serán no Centro Cultural ás 12:30 da mañá. Neste caso, nos escollemos un amplo catálogo de mulleres moi potentes que as temos en Galicia en todos os eidos da cultura, dende literatura ata música, ata dirección de cine, ata dirección de producción. Estas mulleres vannos a contar en 2 sesións onde interverán 3 mulleres referentes para a cultura galega explicando como e por que chegaron a ser o que son hoxendías. As artes escénicas tamén chegarán a Muros o 3 de outubro da man de Ibuprofeno Teatro coa representación do Mel non caduca. Será ás 9:30 no Centro Cultural. Os interesados en asistir a calquera destes eventos deberán reservar entrada previa na Casa da Cultura. O prazo abrirase a semana de celebración de cada actividade. Facemos unha distribución de asientos, respetando a distancia, co aplicación de xel e todas estas cousas e estamos funcionando con un sistema de reserva previa no teléfono da Casa da Cultura, pero unha vez ali, unha vez que pase a xente que ten reservas e quedan asientos libres, pois tamén tomándolle os datos, porque é necesario ter os contactos filtrados, digamos, da xente que está no recinto, pois sí que se pode pasar. Estas actuacións enmarcanse no Fondo de Proxectos Culturais Xacobeo 2020. E os fondos que quedaron como remanentes das grandes actuacións do Xacobeo, daí o seu nome, Xacobeo 21, das grandes actuacións do Xacobeo que non se puderon realizar, pois puidesen ser distribuídos en cantidades axeitadas para facer actuacións en máis pequeno formato, pois por concellos, entidades culturais, fundacións, etc. Segundo explicou o secretario xeral, a intención da Xunta é darlle continuidade a esta programación, para o que adxudicará unha nova resolución dotada con €500.000.